Boas! Para quen ten a sorte de contar cunha escola semente na súa cidade, educar en galego tórnase sen ser fácil polo menos posible. Fora deste centro educativo, á nosa volta, convivemos con cada vez máis pais e máis que se esforzan en manter o galego como lingua familiar, mas na maior parte dos casos, fagan máis esforzo ou menos, xúntense con quen se xuntaren aos fins de semana, o obxectivo frústrase en poucos anos. Por qué? Hoxe vamos falar diso en galego de todo o mundo. Non fago máis que atopar xente distinta ca mesma teima ca min. Non fago máis que ouvir outras voces que son a mesma voz. Basta dar un paseio polos parques infantís de cualquier cidade para constatar unha tendencia non maioritaria, mais si en aumento. Moitos pais e máis, ás veces castellano falantes, falan galego ás súas crianzas. Porén, salvo algunhas excepcións, como os alumnos e alumnas das sementes, a resposta das crianzas é invariablemente en castellano. As crianzas nen sequer precisan chegar á escola para se perceberen de cual é a lingua mayoritaria, a que convén usar, e a minoritaria, que sería unha especie de teimiña dos pais. Na maior parte das veces xa o ven antes dentro da súa propia casa, pois xa son poucas as familias galegofalantes puras que antigamente encontrábamos no mundo rural. Os pais, mesmo que falemos galego, podemos ter amizades que non o falan, costumamos ouvir radio en español, falar con moitos castellanismos, por só algúns exemplos. De maneira que, cando chegan á escola, as crianzas bástalles 1 ou 2 semanas para voltaren á casa falando só español, porque a lingua dos seus iguais, dos seus pares, é xa definitiva neste sentido. A partir de aí encontramos dúas actitudes por parte dos proxenitores. A primeira é a das familias que persuaden as crianzas, depois adolescentes, para polo menos recuperaren o galego na casa. A segunda é a das familias que confían que os fillos volten a falar galego na idade adulta, após teren vivido nun ambiente proclive a iso durante a infancia. No primeiro caso entran en xogo dous recursos con que moitas familias non van estar nada cómodas, por os consideraren impropios da idade infantil. Un é exercer a autoridade máis ou menos disimulada. Tes que falar galego, que é o que nós falamos, e outro é o reforzo ideolóxico. É importante falar galego porque somos galegos, para manter a lingua, etc. No segundo caso, se funcionar, o galego será recuperado como unha lingua apta para falar de política ou sociedade, mas seguramente sen máis estrutura que a mera tradución do castellano, incapaz xa de transmitir as máis elementares nocións domésticas á seguinte xeración. En cualquier caso, a crianza, aínda lonxe do momento da súa vida en que será importante individualizarse, convive constantemente coa incómoda sensación de ser falante dunha lingua minoritaria e, máis tarde, de lle ter sido incumbida polos adultos a responsabilidade de a salvar. E eis que o galeguismo, tal vez por estar dirixido por adultos que pensan pouco en crianzas, non parou de tomar decisións erradas prácticamente desde que comezou o proceso de normalización lingüística, empeñándose en menorizar a lingua máis do que xa estaba ali onde houbo ocasión, parecendo conviver mellor coa imaxe de autoheróis de causas perdidas que coa posibilidade de dar ás crianzas un futuro en galego, promisor e en seguranza. Nen o galego pode andar só polo mundo, afastado do portugués, nen as crianzas galegofalantes poden andar soas polas escolas, afastadas de outras crianzas con que partillan a lingua familiar. Por iso, que ninguén dubide, para o galego recuperar folgo entre a xente máis nova, vai ser preciso máis reintegracionismo e máis sementes. Non fago máis que atopar xente distinta ca mesma teima ca min. Non fago máis que ouvir outras voces que son a mesma voz.